pode ser. Botáronme cola ca unha droga e o mundo sigue do revés. Pirulas pra comer na tele o Sálvame e un bo sueldo para os borbóns para chegar a fin de mes. Facer, isto non pode ser. Botáronme cola ca unha droga e o mundo sigue do revés. Dis que é cousa de fe botar sempre a José e o presidente fala nun idioma que só entende el.